darlle a volta os puntos hacia abaixo. Tamén poden xogar 2 ou máis xogadores. Removemos todas cando están os puntos hacia abaixo. E os xogadores ten que coller 7 cada un. E as que nos sobran as poñemos no montón. Dun lado da mesa ou do que este xogando. E a partida comeza co xogador que ten os 6 dobles, que ten que mirar as súas fichas. E o outro xogador ten que guiarse dos puntos. E agora tamén pode haber 6 dobles, como neste caso que sempre se ten que poñer así, os dobles, ou así. Cando non tes a peza adecuada, tens que coller deste montón que temos. A partida acaba co xogador que ten menos pezas ou ninguna. E así acaba o noso xogo de dominó.